Un cento de mulleres barbanzás beneficiaránse desta proposta formativa promovida conxuntamente polos concellos de Boiro e da Pobra e financiada pola Xunta de Galicia. Está financiado con 250.000 euros a través da Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade e o obxectivo é tratar de orientar, formar e preparar a 100 mulleres para buscarlle, tratar de colocalas profesionalmente, ¿no? Decir que en todas as edicións anteriores acadamos o obxectivo da colocación do 45%, agardamos que en esta edición podamos acadar esas cifras senón mellores. Decir que, a diferencia das edicións anteriores, en esta buscamos establecer unha colaboración que esperemos que dea bons resultados e que incluso se poda facer de xeito permanente a futuro coa Pobra do Caramiñal, co Concello da Pobra do Caramiñal. Desenvolverase ao longo de todo o ano, combinando formación teórico-práctica, así como presencial e en liña. Componse de 4 itinerarios formativos que se caracterizan pola súa flexibilidade, podendo adaptarse ao perfil das participantes ou mesmo ás necesidades das empresas. Que ainda que hai 4 itinerarios que son pechados, como pode ser administración, marketing, alimentación e almacén, si é certo que os contidos poden variar ao longo do desenrolo de todo o programa e poden variar porque debido ás características das mulleres que accedan ao programa e algo importante do que demande a empresa a nivel de emprego, pois si se poden engadir contidos. Nos outro día o equipo técnico comentábamos que nos parecía, por exemplo, interesante pois que un contido fora comercio exterior, porque son moitísimas as empresas da nosa comarca que teñen presencia internacional. Para participar no programa, que se atopa xa en pleno proceso de selección das candidatas, deben inscribirse como demandantes de emprego solicitando a asignación do código 930.